As prazas de abastos recuperaron estes días unha imaxe que había tempo que non se daba. Sempre respetando as medidas anti-Covid, os clientes encheron o mercado. Os compradores aproveitaron o último día para mercar os alimentos para a cea de Nadal. Un centoliño desto de 4 kilos, 4 kilos e pico, pesa. A mellor pesa deste ano. Estou mercando uns centolos para a noite. Pois aquí comprei centolos, uns centoliños para a noite. As praceiras aseguran que as vendas foron mellor do agardado. A xente, verdad, que está comprando, hombre, non en tan grandes cantidades como antes, por non haber tantos comensales nas mesas, claro, ao limitar, pero bueno, ben, Temos vendido máis outros anos, pero este ano, como é un ano así especial, pois non nos podemos queixar. Tampouco non nos vamos a queixar, pero claro, comparado a outros anos, evidentemente, pois son máis baixas. Ayer foi un día bastante bo, pero hoxe xa nada. 50 bolas de pan xa van alá, mira, que teño puesto, mira, xa sin nada. Pero van meter ahora máis deste pan, velo? De Puentarnelas, mira, o pan, buenísimo. O marisco é o produto estrela desta época. O seu prezo apenas variou con respecto a outros anos. Hai moita demanda do que é vieira e un pouco centolo e nécora, camarón, pero que a meixa a 40 euros imposible defendela. Centolo, boi tamén, cigala, é así. Nas carnicerías o produto máis demandado é o cordeiro. Cordero lechal, a ternera. Pois máis demanda o cordero máis, e o capón. E tanto a carne como o pescado sempre van acompañadas dunhas boas hortalizas. Moi ben, teñen que levar a coliflor para poñer co bacalao. E malo brécole, e todo. E unhas zanorias, e levar unhas ceboliñas para poñer co cordero, e co pollo, con todo. Con estas compras, os fogares xa teñen todo listo para a cea de Nadal. Bacalao e o centolo. Serán unhas costillitas de cordero e uns centolos e uns camaróns que temos xa na casa. Pollo casero frito, anchoas del Cantábrico, porque nos encantan, e gallina trufada. Unhas poucas almejas, un pouco estes centoliños e pouco máis. As ceas de Nadal este ano vense reducidas debido a restriccións. É importante gozar coa familia, pero sempre respetando as medidas, porque o que todos desexamos é que as vendas e as mesas volvan a estar cheas o vindeiro ano.